este é un sintoma que nos indica que non vivimos nunha democracia. Mentres este sistema patriarcal non se erradique, este sistema que se perpetúa baixo a premisa de que non somos donas de nós, que somos propiedade dos homes, nin haberá democracia, nin pode haber igualdade real. Estamos unha vez máis aquí porque queremos mudar unha situación insostível para as mulleres e porque forma parte da nosa responsabilidade. Queremos visibilizar o noso rexeitamento de que toda a sociedade entenda que é a nosa vida a que está en perigo, que non lle pertencemos a ninguén, que eu podo ser a próxima, que pode ser ti, a túa filla ou a túa nai, a túa veciña, que pode ser a túa compañeira de traballo, e que non imos ficar caladas, non imos guardar minutos de silencio polas vítimas, imos a ir á rúa o día seguinte de ser publicado na prensa escrita un asasinato por mor da violencia machista. Farémolo todos os días que fagan falta, exixindo xustiza, loitando pola igualdade e polo respeto, contra os valores patriarcais que perpetúan e consolidan na sociedade esta violencia sexista. Querémonos vivas, mulleres en marcha ata que todas sexamos